As confrarías poderánse acoller a subvencións convocadas por parte da Deputación da Coruña. Estas axudas permiten a adquisición de sementes de moluscos para regenerar os bancos marisqueiros. A Deputación da Coruña anunciou a apertura do prazo para solicitar as subvencións destinadas a apoiar os pósitos da provincia. A entidade destina este ano 462.000 euros para axudar as confrarías que poden optar a axudas de entre 1.500 e 30.000 euros para a contratación de persoal, adquisición de sementes de moluscos, alugar de maquinaria ou equipamento necesario. É similar a todos os anos, non? Nos ainda en estes momentos, agora, como estamos con outras cousas, estamos intentando tamén recuperar un pouco os bancos, estamos con o tema da semilla da ameixa, intentando, se te digo, labrar e recuperar un pouco, pois estas axudas veñenos moi ben para poder adquirir, non? Tanto semilla de ameixa para os mariscadores, como se poden tamén pedir, como estamos aí con uns ordenadores para un pouco máis rápidos, máis modernos, para poder exercer ben o traballo dos mariñeiros, non? Dalle un pouco servicio aos mariñeiros. Na confraría de Ribeira optarán por achegar estas axudas para a sementación da ameixa, algo xa habitual neste depósito. Hai moitas cousas que podemos dedicar esas axudas, que si vamos a facer. Nós xa te digo, vamos a ter unha reunión da Xunta General para decidir entre todos a ver cales son a mellor opción que podemos facer este ano, cal é o prioritario para exercer, pero xa te digo, estamos na labor de semente de ameixa, que este ano pues, está se pasando un pouco mal por todos os lados, e intentar recuperar os bancos. ¿No? Esta decisión débese a mala situación na que se atopa a día de hoxe a ría, e este ano hai máis necesidade por recuperala. Non é ni na ría, ni de ningún lado, non solamente aquí, senón en todo Galicia. ¿No? A parte que a nosa idea, sempre todos os anos sempre sementamos algo, sempre regeneramos, pero este ano, pues, con máis ahínco, temos que intentar facer algo, recuperar como sea. A situación do libre marisqueo tamén é preocupante, polo que tamén se fará fincapé neste tipo de accións relacionadas. Así mesmo confían na xestión que se está levando a cabo. O libre marisqueo, igual, o que se está facendo é de intentar regenerar. É a única opción que nos temos, labrar, intentar sementar algo, e intentar recuperar o que era. Hai que mirar de onde ven toda esa falta de marisco, porque non se dá. Nós estamos moi convencidos que a maior parte dos efectos e do cambio climático non se adapta ao marisco, chega aquel tamaño e desaparece ou morre, entón os cambios bruscos de temperatura están afectando moitísimo. Non? Pero bueno, iso que nos van a mirar son os biólogos, e eles sabrán máis ben por onde temos que arramblar. Eu conto que sí, eles son os que están na asociación de reñeiros, eles se teñen marcado o seu bien. Nós, por exemplo, Ribeira non pertenece a reñeiros, si podemos traballar como eles, e estamos supostos tamén a axudar, pero iso é unha labor que están facendo eles, están gestionando eles. Estas subvencións, que están preto de 500.000 euros, non son suficientes, como afirma o patrón maior de Ribeira, pero é consciente da situación socioeconómica actual. Suficiente non é nunca, canto máis nos dea, máis cousas máis moito melloraríamos, pero bueno, somos conscientes que as cousas non están ben, e que non somos os únicos, non somos todas as cofradías da Deputación da Coruña as que vamos a solicitar algo. A Deputación abre o prazo de solicitudes desta liña de subvencións, que se poderán tramitar de xeito telemático a través da plataforma Subtel ata o vindeiro 24 de marzo ás 2 da tarde.